apuntes, apuntes, apuntes e máis apuntes. Vostedes lembran cando eran estudantes? Como íbamos a facelo? Cambiaríanse. Agora mesmo se lle dixeran: mire, deixe de facer o que está facendo e volva outra vez á escola, ao instituto, á facultade. Non se vivía mal, A verdade é que agora todos estamos lembrando días ben maravillosos. Pero tamén é certo que había tardes, había noites, había mañás terribles. As previas os exames. Hoxe falaremos con eles e máis. Hoxe, así directamente, esta revista da tarde imos vola dedicar a vos, pobres e sufridos estudantes. E a vos, pobres e sufridos pais, nais, ben feitiño. Queridos pais, queridas nais, agora non falo para vos, Non, non. Agora falo directamente para os fillos, sí? Para vos, para os que pasarán pobres a fin de semana entre libros, estudando, porque están xa aí os exames a volta da fin de semana, está aí ademais a selectividade. Bueno, gozado un chisco con isto. Que tal, moi boas? Que fago eu nun instituto? Os preguntaredes, pois estou coa xente que en cousa de menos de 10 anos nos vai quitar o sitio a todos os xornalistas deste país, bueno, máis ben os realizadores e demais. Quen sodes e a que vos dedicades, de momento, porque futuro tendes moito? Son Alejandro Rodríguez Dieguez, estudio no Instituto do IES de Tomiño, bacharelato, segundo de bacharelato científico non. Non te preocupes, sigue. Social. Vale. Bueno, son Cristian Villaverde da Cruz e fago agora mesmo segundo de bachillerato do social do Instituto de Tomiño. Hola, son Carlos Alonso Ruzo, estou estudiando segundo bachillerato científico no IES de Tomiño. A ver, deixademe a min isto que isto é meu, de momento non é vosso. Ides facer a selectividade, case todos, non miro para ninguén, porque algún quedoulle algunha, pero bueno, para setembro seguro que o saca. Presentastes un vídeo, hai ben pouco, nunha gala do colexio, que en principio iba a quedar neso, nun vídeo para unha gala do colexio, pero que leva xa milleiros de visitas no YouTube. Para alucinar, non? Home, si, non esperábamos que tuvese tanta repercusión o vídeo, o dito, que pensábamos que iba a velo moi pouquiña xente, os profesores e uns amigos, pero iso subiu moito, moi pouco tempo. E de que vai? De que vai o vídeo famoso? Bueno, certo é que era unha ala de instituto despedida, así que dixemos, bueno, pues, vamos a facer algo diferente do que fixemos antes, vamos a tratar tópicos e cousas que pasan normalmente, porque, máis que nada, porque cando a miren no instituto, pois se digan, ostras, isto pasa sempre, non? Dame para aquí, que meu, home. E fixéstelo cunha cámara de andar por casa, como quen di, non? Un equipo que podemos ter todos na casa. Sí, bueno, era unha cámara fotográfica, unha reflex normaliña, gravando o vídeo. E o vídeo o editamos na casa e nada máis. Cun ordenador normal? Sí, cun ordenador. Bueno, chavales, e logo queredes vos dedicar a isto da tele, o cine e demais? Ou non? Home, non sei, a min iso de facer vídeos está ben e tal. En principio, antes de querer facer comunicación audiovisual, que é o que quero facer, quería facer xornalismo, non? Porque tamén me gustaba iso, pero non sei. O que de traballo. No, xornalismo non fagas, home, xa somos moitos e moitos están no paro. En fin, iso, que xa sabedes que, polo fondo, mentres eles falaban, estabades a ver imaxes dese vídeo que lle encantou a tanta xente, milleiros de visitas, como ben digo. Como se titula, para que a xente que estea na casa nos estea vendo que o busque no YouTube? A vida do estudiante echa así de dura, chamase o vídeo. Tardes en Tebra, o canal. Como? Tardes en Tebra, o canal. Tardes en Tebra, a vida do estudiante así de dura. Eche así de dura. Eche. Pero algúns cambiamos, ya. Eu cambiaba, ya. Sinto, peleteiro, eu non podo estar nada máis en desacordo contigo, Se queren facer xornalismo, que o fagan. E se queren facer o que sexa, que o fagan. Que a vocación está aí. Eu paro algo que sí, que agora mesmo esta cousa ben maliña, pero sairemos,